Emilio Queirugo, novo patrón maior de Porto do Son, mantivo onte unha reunión co presidente de Portos de Galicia, José Juan Durán, e co alcalde Luis Ouxo. Unha reunión na que se dou a coñecer e na que trataron diversos temas, como as obras da fachada marítima, a instalación de novos pantaláns ou o problema do calado do peirao sonense. Emilio Queirugo, novo patrón maior de Porto do Son, elixido pasado mes de setembro, mantivo onte unha reunión co presidente de Portos de Galicia, José Juan Durán, e co alcalde sonense Luis Ouxo. Unha reunión na que se dou a coñecer como patrón esta nova etapa, xa que Queiruga leva vinculado ao mar dende hai moitos anos. No encontro tamén trataron diversos temas, como as obras da fachada marítima ou a instalación de novos pantaláns. É unha obra de 600.000 euros, o sea, vai cambiar un pouco todo que é a fachada, porque aí tamén entra o concello. E vamos facer dous pantaláns para barcos e planeadoras, pois enfrente á lonxa, donde hai máis calado. O que temos actualmente, hai un de terceira e o de séptima. Entón, queren un pouco deixar xuntar os de séptima lista nos dous e nos que vayamos para fora, pero tamén nos deron a opción de que, si nos queremos, non obligados, porque hai xente que decía, coño, que onde estamos está moito máis abrigado, entonces tamén puxeron as facilidades de que o que queira, que vaya para lá, pero a idea é que este é todo unificado, de séptima lista nun lado e os de terceira no outro, e outro que é un problema que tiñeros moi grande, que os barcos máis grandes non podían amarrar no pantalán, entón agora no pantalán van facer platas para esos barcos máis grandes. O calado do peirao sonense é un problema que vén de atrás e así yo fixo saber o patrón maior a José Juan Durán, pois aínda que o porto foi sempre de artes menores, na actualidade conta con dous cerqueiros e unhas pedras obrigan a estos a entrar moi arrimados á punta do peirao. Vamos a ver, non era un puerto de barcos todo de artes menores, pero ahora temos dous cerqueiros. Entón temos un problema aí cunha pedra que xa no seu día xa se dinamitara, pero os barcos pequenos, esos barcos que temos, siguen nos dicindo que con baixa mar, que van moi xustos de Dios, e teñen que arrimar moito. Entón, a ver como falar cos técnicos, a ver se se pode, pois, volver a dinamitar, buscarlle unha solución a ese tema. Tamén trataron na reunión a xestión da reordenación dos barcos e os aparellos despois de que instalen os novos pantaláns.